O programa Saborea a túa provincia chegou a Guitiriz para espertar o sentido do gusto con este prato. Unha panceta lacada, neste caso, que vai con pimiento de mougán e o seu crocante. No autobús cociña elabóranse receitas con produtos de proximidade. Do que levo andado polo planeta, creo que son do mellor do planeta. Baixo o meu humilde punto de vista, temos uns produtos extraordinarios. Promover a calidade dos produtos da provincia e incentivar o seu consumo é a finalidade do programa posto en marcha pola Deputación de Lugo. Hoxe tocounos en Guitiriz, eu encantada de ser anfitriona deste programa sacado adiante pola Diputación e que, bueno, pon en valor a nosa provincia, a nosa gastronomía e que é o mellor que nos pode pasar. Neste caso, no noso concello, estamos encantados de recibir o presidente. Para mí é un día especial porque me atopo na terra onde nacín, sou nativo deste concello, por tanto estou doblemente feliz, non? E por outra parte, pois efectivamente estamos vendo que o programa que diseñamos desde a área do turismo, que dirixe a compañeira Pilar García Porto, pois está tendo un éxito tremendo en todos os concellos onde vamos. Estamos promocionando os produtos de calidade e é unha maneira de activar o turismo, de activar o consumo dos nosos produtos, de poñelos en valor. E nada mellor para conseguilo que empezar dende a base. No Saborea a túa provincia, os máis pequenos teñen tamén a posibilidade de experimentar as artes culinarias. Me ha gustado muchísimo cocinar esta receta. Fixemos unha tosta al pan con lomo e queixo. Lo más difícil que ha sido del cocinado era girar el pan. A iniciativa está a ser un éxito en todos os concellos aos que se achega. As impresións recollidas logo da degustación gratuita así o corrobora. Nosotros venimos de Bilbao, nos hemos encontrado con este acto y nos han dado una tapa que está realmente fabulosa. Yo todavía no la he probado, pero bueno. La tapa estaba muy buena, muy rica, todo. Está moi cocinado e moi preparadito. Para mí, eso que son algo exquisito, pero para min está... É unha forma de dar a coñecer os nosos produtos, de fomentar que a xente veña, que visite o noso pobo e todas as cousas bonitas e boas que temos. Charlas divulgativas sobre os produtos e as razas autóctonas, actuacións musicais e maxia completan as xornadas que mesturan gastronomía e entretenimento.